Moitísimas grazas pola vosa presencia e bo día a todos. Ben, este mes vanse cumprir 2 fitos, 3 anos dende que Alfonso Rueda chegou á presidencia da Xunta de Galicia e 3 anos dende que Alfonso Rueda é presidente do Partido Popular de Galicia. No Congreso Autonómico no que foi elixido en Pontevedra, o presidente Rueda anunciou unha nova etapa de normalidade extraordinaria. Dito e feito. Galicia segue ser un lugar de sosego, unha mostra de sentidiño e unha excepción de unidade, como tamén dixo entón, algo que parece normal, pero non é. Galicia goberna do mellor xeito posible. Pois ben, durante estes 3 anos non mudou nada a estabilidade en Galicia, a pesar de que a oposición e, sobre todo, o Bloque Nacionalista Galego intentou de todos os xeitos posibles facer tremer os piares deste benestar. Durante estes 3 anos asistimos a unha oposición que camiñou cara atrás. O BNG afondou na súa radicalización e no non a todo, salvo un paréntese na campaña das eleccións autonómicas. E o Partido Socialista converteuse no Partido Seguidista de Galicia. Alfonso Rueda dixo no seu congreso que había un camiño a seguir, pero o BNG e o PSOE tomárono dende o primeiro momento en dirección contraria. Fíxome gracia ler esta semana a unha deputada do BNG poñendo en redes sociais están moi nerviosos. Xa sabemos en referencia a quen. Pois ben, dino moitas ocasións, pero foi curiosa a do 8 de febreiro de 2024, a só 10 días das eleccións autonómicas. Recupero ese titular. Pontón ve a Rueda nervioso que xa fai oposición ao BNG en campaña e que será oposición no Parlamento. Ben, ese día, Ana Pontón subliñou varias veces que Alfonso Rueda estaba moi nervioso. En fin, xa saben vostedes como acabou a historia. Eu creo que os que realmente están nerviosos son eles. E por iso a súa estratexia, como pediu a UPG, pasou a ser máis que nunca o non a todo e axitar a rúa. A pasada semana, outro medio explicábao á perfección. O BNG fía a quentar a rúa a súa oposición á Xunta de Rueda. Leo, a oportunidade do BNG pasa por fabricar un estado de malestar xeral en Galicia que propicie un cambio político. Pois ben, só propoñen manifestación e alboroto. O último comunicado, co que nos deleitou a UPG, xa nos adianta que o seu único obxectivo é avanzar na conquista da soberanía e da independencia e fortalecer o movemento nacionalista. É dicir, máis do mesmo. Do mesmo que non importa absolutamente nada aos galegos e ás galegas. Os comunicados da UPG son unha especie de diario personal do BNG e de Ana Pontón, no que se nos va narrando a radicalización do independentismo galego. Queda claro que o que non conseguiron nas urnas van intentar logralo de forma que máis lle gusta, con mobilizacións e buscando a conflictividade social. E tamén exagerando, que é o que fan sempre tamén no último comunicado. Depredación, espolio, boom, amenaza, política saqueo. Ben, recuperando unha linguaxe do socialcomunismo do século pasado, que é onde parece que cada vez se instala máis o Bloque Nacionalista Galego. Son o bloque negacionista galego e demóstrano cada día. Pero fronte a isto, e fronte ao seguidismo cada vez máis obvio do Partido Socialista, o Partido Popular vaise manter firme e no camiño correcto. Coa Galicia do sí, a Galicia calidade. Temos moito máis que gañar e tamén o benestar dos galegos e das galegas. Ben, pola miña parte máis nada, moitas grazas, estou a súa disposición se queren facer algunha pregunta. Quería preguntarlle que lle parece que o presidente Rueda non estivera toda a noite do
mire, creo que podemos sentirnos moi orgullosos dos servizos públicos que temos e da xestión do apagón, non? Como dixo o presidente Rueda, pediulle a todas as consellerías pois unha serie de informes para revisar e ver como funcionaron os protocolos e se era preciso afondar en modificar algunha cousa e melloralo, non? O que é absolutamente descorazonador e xa non nos sorprende a ninguén é a falta de autocrítica do Goberno de España, porque lle lembro que o Goberno de España era o que estaba ao fronte desta emerxencia nacional, porque que ninguén se esqueza que era unha emerxencia nacional. Bueno, pois máis dunha semana despois non sabemos absolutamente nada das causas nin de por que se produzo isto, máis que unha comparecencia onte no Congreso do presidente do Goberno con un discurso máis propio dun tirano. Durante 3 horas estuvo o presidente Sánchez pois soltando bulos, embarullando e atacando a oposición. E casi que parece que o apagamento foi culpa do Partido Popular, non? Mire, nós non imos entrar nesa lameira que quere meternos o Goberno de España e o señor Pedro Sánchez. Nós o que lle pedimos é que dé algunha explicación sobre as causas, que poida facilitar algunha garantía de que isto non volve a ocurrir ou mesmo, se non fai ningunha cousa nin a outra, polo menos que pidan desculpas aos cidadáns. Insisto, o nivel de emerxencia que se estableceu porque o pediron as comunidades autónomas, algo moi sorprendente neste país, é que haxa unha emerxencia nacional e que non sexa o Goberno de España o que decrete a emerxencia nacional, sino que sexan as comunidades autónomas as que teñan que pedir a declaración de emerxencia nacional. Iso é o que realmente é escandaloso. Insisto, en Galicia os galegos e galegas poden sentirse orgullosos do goberno que teñen porque estiveron ao pé do cañón en todo momento, atendendo a todas as persoas que o precisaron, tanto no ámbito sanitario como no ámbito social. Insisto, creo que podemos sentirnos orgullosos dos nosos servizos públicos. Quen organiza esa protesta? A plataforma. Mire, a plataforma Ulloa Viva é esa mesma plataforma que manipulou unha fotografía dunha visita á planta de Altri en Portugal, na que había césped verde, donde hai unha ensenada donde se practica deporte acuático de rapaces e rapazas, e donde, bueno, pois a fotografía ten un aspecto de paisaxe normal, e como non lles gustaba eso para trasladar a mensaxe de que é unha fábrica que contamina e que é malísima para o medio ambiente, o que lle fixeron foi manipular a imaxe cunhas chemineas botando fume negro e tinguindo o color verde do césped de marrón, eliminando calquer cor de naturaleza que había ali. Esa é a plataforma que está, como fan sempre, plantando bulos e cuns expertos que se adican a escribir libros nos que din que lles dá igual os informes dos expertos porque eles xa de antemán teñen xa a súa opinión sobre este proxecto e que é o non, porque son os do non, son os mesmos, son todos os mesmos, son os do non a todo. Que quere que lle diga? Pois mire, lle digo que o Partido Popular vai seguir apostando polo futuro de Galicia, porque veñan investimentos a Galicia, porque queremos emprego de calidade
e porque sempre que se cumpra ca normativa de medio ambiente, nós estaremos a favor dos proxectos industriais de Galicia. Non faremos como fai o Bloque Nacionalista Galego, que nos 70 opoñíase a Alcoa e decía tamén que iba a contaminar, que iba a matar a xente da Mariña, que se iban a intoxicar todos e que iban a morrer todos, o mesmo que está dicindo agora con Altri, e agora son os primeiros que se poñen detrás da pancarta de Alcoa non se pecha. Ou os mesmos que no seu día decían que a autopista, a AP9, era unha navallada na terra, e agora son os primeiros que se poñen detrás da pancarta para decir que queremos o traspaso da AP9. E desa xente da que nos temos que fiar son eses políticos que o único que queren é que a Galicia lle vaya mal porque creen que así a eles lle vai a ir mellor electoralmente. Pois mire, nós somos un partido serio e de goberno e temos unha responsabilidade que é que a Galicia lle vaya ben, cada vez mellor, e xerar emprego de calidade para a nosa xente moza para que non se vaya de Galicia. Eu lle pregunto ao Bloque Nacionalista Galego cal é a industria que lle gusta, non? Que industria quere para Galicia? Porque cada vez que se pon en riba da mesa un proxecto industrial, o Bloque Nacionalista Galego di non, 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 non. Pois, hombre, estaría ben que nos dixeran a que lle queren decir sí, porque, dende logo, que dicindo que non a todo, non lle din sí a Galicia. Moitas gracias.